Bueno, imos aprender a buscar en Google de maneira que non toleemos e que todo vaia o mellor posible, vale? Que atopemos a información que buscamos. Primeira cousa, atópanse máis palabras en inglés que en castelán. O sea, máis documentos. E máis documentos tamén en castelán que en galego. E vou facer a proba, vale? Pois se alguén pensa que iso non é certo. Se poño xurros, que como se di purins en galego, se vedes saeme 140.000 resultados. E ademais, bueno, pois aparecen churros, cousas en catalán, cousas que non teñen absolutamente nada que ver co que estou buscando, que é sobre os purines, non? En cambio, se poño purines en castelán, aparecen 2.500.000 e pico resultados que xa atinan máis, vale? Purins de cerdo e vacún, tal e cual. E despois eu, pois, co documento que vai a facer, pois o traduzo. Habería que ir intentando meter máis cousas en galego na web, porque a verdade é que hai moi pouquiñas e unha absoluta pena, non? En cambio, se meto a palabra en inglés, vale? Que así, saen 18 millóns e pico de resultados, é dicir, saen moitísimos máis resultados que se o busco en castelán ou en galego. Que, bueno, a xente que chapurreamos un pouquiño o inglés, ou a xente que domina o inglés, pois é unha ferramenta moi útil o de empregar o inglés, porque non é só pola xente que fala habitualmente en inglés e que publica as cousas en inglés, senón que hai xente de distintos países que publica cousas en inglés para chegar a máis público, co cal hai moitísima información en inglés. Despois está o tema de empregar as palabras exactas, vale? Se en vez de purins vou e poño caca de vaca, pois sabe de todo, vale? Menos o que estou buscando, chorradas, vale? Bueno, saen diferentes cousas, algunha pode ser que seña útil, ao final consigo facer o que quería, pero realmente moitísimo, atino moitísimo menos que se poño pois a palabra, digamos, específica que é purines, vale? Logo está o tema tamén de empregar comiñas, vale? Por exemplo, imaginade que quere buscar educación durante a Segunda República, vale? Se poño educación en la Segunda República, así as palabras soltas, bueno, pois sí que me saerán cousas que mellor me valen, vale? Pero vedes que son 135 millóns de resultados, vale? En realidade o que Google está buscando é documentos que teñan a palabra educación, a palabra en, a palabra la, a palabra segunda e a palabra república, que poden estar en diferentes lugares do documento totalmente soltos. Claro, neste caso, como hai moitísima información, non importaría moito, pero cando buscamos outro tipo de cousas, nas que ao mellor non hai tanta información, é importante que nos busque a frase exacta que queremos buscar. Vale? Entón xa se acota moitísimo máis, 278.000 resultados. Vale? Veremos despois, aínda que agora imos seguir un pouquiño máis coas comiñas, pero despois veremos o signo menos, bueno, íbamos ver o signo menos, xa o vemos agora. Se quero sobre a educación da Segunda República, pero non me interesa que saia nada da Guerra Civil, que está pegadiña á Segunda República e moitos dos documentos traerán tamén información sobre a Guerra Civil, poño o signo menos e poño Guerra Civil. E xa vedes que se acotou moitísimo máis, vale? Sairán os artigos que falen da educación na Segunda República, pero non falen da Guerra Civil, vale? Pero sobre as comiñas tamén quería comentar outra cousa, é que hai que ter cuidado, porque claro, se utilizades as comiñas, vos vai buscar esa frase exactamente, documentos que teñan esa frase exactamente, vale? Con as comas, os puntos, como a poñades. Entón, se eu meto unha pregunta, por exemplo, ¿cuántos afroamericanos han muerto? Ya non vai a buscar as que poñan morreron, vale? O sea, murieron. Va a buscar a que poña han muerto, o sea, exactamente con esa expresión. A manos de la policía. Imaginade que eu vi a noticia que anda nos medios estes días deste home que morreu afogado por un policía, vale? Por seguramente cuestións de racismo. Entón, o poño tal cual e vanme sair só dous resultados. Só hai dous documentos en todo Google que teñan esta frase así exactamente, vale? E encima son dous que non me valen para nada porque son opinións persoais de xente no Facebook, co cal non é o que estou buscando. Eu, ao mellor, imaginade que estou buscando estadísticas, vale? E saber o número de afroamericanos que morreron a mans da policía en X momento.
Entón, ao mellor, neste caso, atoparei máis incluso sen comiñas. Se poño estadísticas, afroamericanos policía Estados Unidos, sen comiñas nin nada, vale? E ao mellor así resulta que pois, atopo máis artigos que me poden valer, vale? E aquí xa, bueno, xa buscaremos pois os que nos parezan pois máis de fiar, vale? Pois 20 minutos, por exemplo, non é que me pareza moi de fiar. Radio Televisión Española sí, a BBC tamén, Público es tamén. El Mundo, bueno, non é moi da miña tendencia política e non me fío moito del, pero sí que é coñecido, La Vanguardia, vale? Entón, por exemplo, imaginade que eu pois, me fío da Vanguardia, premo aquí, e, bueno, pois aquí teño un artigo que mellor me podía valer para falar de, vale, de que xente morre a mans da policía e demais, vale, en Estados Unidos. Ás veces tamén, como vedes, aparecen logo enlaces dentro dos documentos, por exemplo, aquí vedes que fala dun proxecto chamado de Counted, ou non sei como se pronuncia, que leva a cabo un diario británico, entón se premo aí, pois pode salirme outra información que tamén resulta interesante. Neste caso, incluso conta exactamente en cada lugar, vale? Cantas persoas bueno, foron asesinadas pola policía nos Estados Unidos, vale? Bueno, xa vedes que o inglés é moi importante. Incluso as buscas en castelán e ao mellor acabanche levando a documentos en inglés, non? Vale, eso con respecto a comiñas e o signo menos. Agora imaginade que eu coñezo a páxina onde quero buscar algo, vale? Podo poñer a dirección. Imaginade que estou buscando que se publicou no BOE sobre os dereitos do alumnado, vale? Entón, por exemplo, podo poñer si pongo derechos de los alumnos nada más, bueno, pues a lo mejor tengo suerte y me salen ya los derechos y deberes de los alumnos y tal la legislación. Pero si pongo derechos de los alumnos y ahora pongo site, poño site a dirección do BOE, que é onde se publican toda a legislación a nivel estatal, pois sáeme o que está publicado no BOE, vale? Pero bueno, podo incluso buscar, imaginade que eu copiei na clase que a profesora de Historia estivo traballando nunha web que se chama passwoman.net, vale? Falaba non sei que dos cuidados dos neandertales, pero poñerme a buscar en toda a páxina de passwoman.net, pois dame moita preguiza e podo tardar moito. Entón, se poño cuidados a dirección, e se non me acordo dela, pois primeiro busco a dirección, ou o mellor é precisamente que busquei a dirección, vin que traía un mogollón de información e que iba a tardar un século en buscar a palabra, o sea, onde falaba dos cuidados dos neandertais, entón poño como, xa averiguei a dirección, a poño aquí, e xa me sae especificamente o artigo que falaba dos cuidados das persoas con lesións e tal que vimos esta mañana nesta páxina, en vez de buscar en toda a páxina, vale? Porque a páxina mellor pois fala de moitísimas cousas e toleamos, vale? A ver onde buscas por aquí, como sabes onde buscar os cuidados, hai un montón de historias, vale? En cambio, se eu poño desa maneira, coa palabra, a clave esta site, e a dirección, xa me busca dentro desta dirección, podo poñer incluso, pois, por exemplo, a dirección do centro de Castroverde, vale? Buscar aí, pois, imagino poñer site e a dirección do centro de Castroverde, a www.tatata, e despois poñer tertulias dialóxicas, por exemplo, me busca as tertulias dialóxicas ou me busca, pois non sei, dos blogs que vos poño eu ou do que seña, vale? Pero agora imaginade que non me vale calquera cousa sobre os neandertales, os cuidados e tal, senón que a quero nun formato determinado, por exemplo, un PDF, vale? Ou un Word ou pois, o que seña. Bueno, pois podo poñer, imaginade que quero buscar en calquera lugar de Google os cuidados dos neandertales, pero quero un PDF, vale? Pois poño filetype, bueno, o pronuncio, o digo así en castelán, non sei como se pronuncia en inglés, vale? E o mellor se o fago ainda é peor. Vale, pois poño así.
se o poño así, saenme os que teñen o formato de PDF, vale? O cal é moi útil, a veces, cando busco información para facer traballos, porque en PDF soen vir cousas máis completiñas, máis serias, vale? Sabedes que todos son PDFs, vale? Entón é unha ferramenta moi cómoda. Logo, bueno, normalmente cando pos unha palabra en Google xa se sai a definición, pero hai veces que costa buscar unha definición, entón no caso de que costa, poñemos o comando define a palabra que queremos buscar e xa nos sae directamente, o sea, isto é para usar Google como un diccionario, vale? É moi útil porque realmente hoxe en día prácticamente ninguén utiliza un diccionario, penso eu, vale? Agora imaginade que quero buscar unha frase concreta, pero que saia no título dos documentos, vale? Ou unha palabra concreta. Se o que quero buscar é unha palabra concreta, poño in title e a palabra, vale? Pero se son varias palabras, por exemplo, imaginade CPI de Castroverde, poño all in title. Poño, por exemplo, pois CPIP de Castroverde. E vaime buscar os documentos no que poña no título CPIP de Castroverde. Vale? CPI, Vale. Pero agora imaginade que, claro, a ver, antes non éramos non éramos plurilingüe, éramos CPI de Castroverde, non CPIP. Entón, bueno, quero que me saian, ou imaginade que non me acordo cal é, CPI, sei que hai outra letra, pero non me acordo. Bueno, utilizamos o comodín do asterisco. O asterisco vale para cando non sabemos como remata unha palabra, ou queremos buscar todas as palabras derivadas dunha, ou, bueno, sirve de comodín, vale? Se poño así, sairánme máis resultados, pois eso, tanto do CPI Castroverde como CPIP, tal, no título, vale? E logo, se quero buscar información seria, sesuda e tal, poño aquí académico e me sae o Google Académico, que é un buscador como Google, pero que busca en documentos de universidades, bueno, cousas así como máis serias, non? Imaginade que poño Castroverde, pois mirade, xa se ve, non? Inscripción en escritura tartesia allá en Neves, Castroverde, non sei que, xa, artigos en inglés, tal, todo artigos, pois que xa, bueno, moitos en PDF, ou incluso referencias de artigos de revistas científicas, bueno, isto xa é un nivelón, vale, isto para cando señades maiores. Bueno, logo temos por aquí todo isto, vale, que eu supoño que isto sí que xa o utilizades normalmente, se queredes imaxes, pois premedes aquí, se queredes, bueno, aquí hai unha serie de ferramentas, incluso, por exemplo, pois os dereitos de uso das imaxes, bueno, porque estou en imaxes, non, pero se estou en todo, en ferramentas, por exemplo, escoller a data, podo escoller, pois, eu que sei, imaginade, doulle a noticias de hai unha semana, ou, vale, pois noticias recientes, noticias, todas as noticias de, pois, do último mes, vale? Sairame as noticias do último mes sobre o Google Académico, vale? En vez de académico, vou poñer outra cousa, porque eu que sei, afroamericano. Vale, estou en noticias, afroamericano. Vale, agora, en vez de ler o artigo enteiro, se eu quero saber, por exemplo, se fala moito da policía ou fala pouco da policía ou que, bueno, premo, agora non o podo poñer aí, pero estou premendo control e a letra F. E sáeme isto que vedes aquí arriba, que é para poñer a palabra que quero buscar no documento. Por exemplo, policía. Vale, neste texto sae 6 veces a palabra policía. Esta é a primeira vez que sae, doulle aquí, sáeme a seguinte, que é esta, doulle aquí, sáeme, vale, todas as veces que sae a palabra policía, co cal é comodísimo para buscar. Isto podese usar tamén para buscar en documentos de Word ou, bueno, os documentos que utilicedes habitualmente, vale? Bueno, espero que vos fora de moita utilidade, de acordo? E que utilicedes de verdade cando queirades facer buscas e traballos.